Benvidas e benvidas como cada semana o 11 galego da xornada. Boa estrea de Fran Justo no Lugo cun empate contra un candidato a ascenso como é o Levante, case pleno de vitorias na primeira federación. Só nos faltou ese empatiño do Racing de Ferrol. Non foi a mellor xornada na segunda federación e hai moito que contar na terceira e na preferente, así que, sen máis demora, imos a polos 11 protagonistas. Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada 42. Mesmo esquema que o da semana pasada, 3-3-4, porque o que funciona non se toca. En a portería estivemos a piques ata o último momento dubidando a quen poñer, porque Aitor Embela deixou algunhas das paradas da xornada no empate sen goles entre os Somozas e o Racing Vilalbés, pero é que o máis pequeno dos irmáns Martínez Loureiro fixo un auténtico partidazo mini buggy. E ademais, válenos de representante dun paiosaco que logrou a súa segunda vitoria na tempada en Santa Mariña por 1-3 para deixar atrás o posto de Pecha Cancelas e a fundir nel o Choco. E Mini Buggy, que tivo boa parte da culpa dese triunfo, parou varios mans a man, sacou unha ocasión co pé espectacular e incluso detivo un penalti para redondear unha grandísima actuación. Como lateral dereito xoga Martín Conde Tincho. En 4 minutos máxicos o Celta B foi quen de remontar no feudo do San Fernando e sumar 3 puntos vitais na loita por evitar o descenso. É certo que Miguel Rodríguez foi diferencial na banda dereita, asistindo, por exemplo, no primeiro tanto do empate de Iker Losada, pero ao final o que sai dende o banco para darlle 3 puntos aos de Claudio Giraldez vitais na loita por, como digo, evitar eses postos de descenso foi o lateral dereito ourensán, que anotou esta barbaridade de tanto para seguir demostrando que é un avión ofensivamente. Mirade como define e recuperar a confianza logo de perder a titularidade nestas últimas xornadas. Decisivo o bo de Tincho. E de central puro, outro defensor decisivo e goleador, Dani Barcia. O Fabril mantense no máis alto da terceira galega logo de superar o Atlético Arteixo nun partido moi igualado e que puido quedar perfectamente en empate, pero os de Óscar Gil Sanz sacaron madeira de líder para levar os 3 puntos por 1-2. E logo dun encontro moi serio en saída de balón, maleo enchoupado que estaba o céspede, o corte por alto e nas axudas defensivas, o central do Temple tirou de coraxe para pelexar como ninguén un rexeite dunha falta para acabar anotando o definitivo tanto da vitoria. Recital co que se estrea nun 11 galego da xornada. E outro recital, outra exhibición no lateral esquerdo, aínda que adoita xogar de extremo, pecha defensa Gabriel Barroso. Terceira vitoria consecutiva do Viveiro en Cantarrana por 2-0 diante do Arzúa, un Viveiro de Alberto López que sen facer moito ruido está sorprendendo e calando moitas bocas, hai que recoñecelo, entre elas as nosas. En ese triunfo o habitual extremo coruñés xogou de lateral e cristalizou un grandísimo encontro. Primeiro porque deixou un dos goles da terceira galega no que vai de tempada cun centro xut espectacular. Habría que preguntarlle que intención tiña ese envío, pero despois tamén porque pisou a liña de fondo unha e outra vez e pese a non ser o seu forte, cumpriu correctamente na faceta defensiva. No centro do campo comezamos por outro extremo, pero neste caso por un que reconvertemos noso centro do campo para facelo box to box, que está moi de moda ese concepto. Daniel Mesut Ferreiro. Mesut Ferreiro, como versan as súas redes sociais, o composterán saiu dende o banco para darlle a vitoria a un Boiro que leva 10 xornadas sen perder e que conseguiu tombalo xa antigo líder da preferente norte como é o Betanzos. Probablemente o equipo con mellor dinámica o deste Boiro de Anxo Casalderrei. E o bo de Ferreiro que, como digo, entrou dende o banco no minuto 46 para trocar por completo o encontro. No 70 empatou cun auténtico golazo e pechou o partido co definitivo 1-3, definindo a perfección nun man a man para estrearse neste 11. E ao seu lado xoga Damián Rodríguez.
Outra chega do amigo ficaboleiro Carlitos Priego, que sempre está aí ao pé do cañón enviando os seus destacados cada xornada a través das nosas redes sociais e que estivo presente en Barreiro, onde o Celta C Gran Peña volveu gañar logo de 7 xornadas por 3-0 diante do Estradense. E o metrónomo de Ponteareas, o raparigo do bigote de Movember, foi o xogador máis destacado do encontro. Vital para o estilo de xogo dos de Valletich, un peloteiro da factoría celeste que xa braiou na división de honra juvenil e que ten moitas características de mediocentro top. No dominio do filial celeste, que marcou 3 pero que puideron ser moitos máis, incluso tiveron 2 goles anulados, foi esencial para romper liñas na saída de balón. E por certo, vaya golazo de Martín Rafael nese encontro, espectacular. Pola esquerda temos a Darío Germil. Como non, cuarta vitoria consecutiva dun Compostela de Fabiano, que xa é un equipo de autor. O técnico brasileiro axustou as pezas e a SD está nun momento moi doce de forma e ten moi claro a que xoga. Golearon 4-0 a Vilés con protagonismo absoluto do compostelán cedido polo Celta. Darío é un obreiro do gol, un traballador incansable que anotou un hat-trick de dianteiro centro total, de estar onde tes que estar para definir en 3 ocasións e encamiñar o triunfo do teu equipo. 6 goles leva xa Darío, segundo máximo goleador do grupo galego da segunda federación, só por detrás de Carlos López, e o Compós, que xa é terceiro a 2 puntos do Guijuelo e a 6 do Arenteiro. Todo está como estaba, todo está igual de todo segue igual, engancha Marquitos. Na estrea de Javi Rey, o Arenteiro logrou vencer por 1-2 no feudo do Burgos Promesas para seguir líder do grupo dos galegos nesta segunda federación, e o mago Marquitos, que puxo a firma, que asinou, que tivo protagonismo noutro partido de moito traballo, no que quizáis é algo injusto quedar só cun futbolista. No fútbol o que vale cartos, o que dá puntos son os goles, e Marquitos definiu 2 envíos de Escobar e Jordán para marcar os 2 goles do seu equipo e tamén para estrearse neste 11. E pola dereita temos a Alberto Quiles. Efectividade, esa é a palabra dende que chegou Óscar Cano Deportivo, que por certo das declaracións de Tarifa e a muller mellor non comentamos nada. Según xogo abrallantemente vistoso, o certo é que os coruñeses resolven os partidos e logo de 10 puntos dos últimos 12 posibles xa son cuartos clasificados na previa dese partidazo da vindeira fin de semana contra o Córdoba. En esa efectividade é evidente que o xogador diferencial é Alberto Quiles, o que con Borja non lle entraba, agora entra ata con fortuna como no primeiro tanto, e culminando moi boas contras para o segundo tanto e tamén no terceiro. Un hat-trick de moitísimo valor para asinar a súa segunda aparición neste 11. E para os goles seguimos no Deportivo con Carlota Suárez. Outro hat-trick, definitivamente este 11 galego. Esta foi a fin de semana dos hat-tricks. A dianteira viguesa do Deportivo Abanca marcou 3 dos 4 goles na goleada diante do Granadilla. O primeiro de penalti, que la mesma provoca e transforma. Anota o segundo coa testa e redondea o partido, definindo moi ben unha gran xogada individual. Unha vitoria con protagonismo de Carlota para que as Direne Ferreras sigan terceiras clasificadas a só un punto de Eibar e Cacereño, que agora mesmo lideran a táboa nesta primeira federación feminina. E pechamos con Eloi Díaz. Nun dos partidos máis vibrantes e con 7 goles da preferente galega, o Pino foi quen de lograr a vitoria por 4-3 diante do Dubra. E no reboredo Arca do Pino, o dianteiro coruñés que fixo, pois xa podedes intuílo, marcou outro hat-trick, como non, 2 deles definindo 2 penas máximas deste xeito. Que os penaltis tamén hai que metelos, e malia que os de Juan Alfonso Vidal acabaron pedindo a hora logo de ir 4-0 por diante no marcador, os seus 3 goles sumados ao de Iván García foron suficientes para lograr unha importante vitoria e para que Eloi teña un oco para pechar este 11. E así quedou o 42º 11 galego da xornada, o que dicimos sempre, moitísimas grazas por ver o vídeo ata final, e antes de despedir toca mencionar a varios xogadores que acariñaron entrar neste 11 e tamén moitos destacados que nos enviastes a través das nosas redes sociais. Alberto Rubio do Pontevedra, Kevin Presa, Alberto Trapero, Rosillo do Alondras, Juan García do Noia,
Pablo Reboiras do Unión, Jacobo Eibe do Sofán, Iago González do Ordes, Víctor Casais do Pontevedra B e Manu Vilán do Atios. Nada máis, vémonos no vindeiro vídeo de Fica coa Bola.